Que tal, como estades? Neste 12º capítulo queremos entrar nos campos de concentración de Camposancos e Oia, dous enclaves de represión política, social e ideolóxica situados na comarca do Baixo Miño, no sur da provincia de Pontevedra, e polos que pasaron preto de 10.000 presos entre os anos 1937 e 1943. O de Camposancos levantouse nun antigo colexio de xesuítas da Guarda. Era coñecido como a Porta do Inferno. Me metió una paliza, me retorció hasta las partes, pero no me pudo tirar al suelo. Si había enfermos, era de la piel, sarna, piojos. Sí, las piezas, los pantalones por el suelo y marchaban ellos solos andando. Hubo mortos por enfermidades, otros puderon morrer en fugas improvisadas que intentaron facer para atravesando o Miño. Era unha zona moi complicada de corrientes, e moitos morreron afogados fuxindo. E logo había paseos moi frecuentes. Na fosa común de Sestás, que hai 49 presos, o 2 de xulio, dun golpe, executaron a 31, de un golpe. E logo, o día 20 de xulio, outros 18, que suman os 49. Unha verdadeira barbaridade, que foron todos eles acusados de rebelión militar, cando os que se habían rebelado eran os outros. A tan só 17 kilómetros de Camposancos, no mosteiro de Oia, habilitouse un segundo campo de concentración polo que chegaron a pasar alrededor de 4.000 prisioneiros. A humidade, a falta de alimentación e as enfermidades fixeron mella nos internos que deixaron testemunho daqueles anos de guerra e represión nos muros das súas celas. Para min, eu considero que son máis importante que o Guernica. O Guernica foi un encargo do goberno da República a Pablo Picasso, non? Isto non foi un encargo, isto é a testimuña directa da desesperación, non? O avó e un tío avó de Inma estiveron encerrados alí. Este último non conseguiu sobrevivir. Le marcó silenciosamente. Ni mi madre tiene esta información. Ella siempre explica que recuerda la imagen de cuando se fue con su madre y su hermana pequeña a la estación y vio pues un hombre que no conocía de nada, ¿no? Con un aspecto, puedes imaginarte, demacrado, ¿no? Y su madre que le decía, es papá, y ella escondida detrás de su madre porque no reconocía a su padre, ¿no? Y es una imagen que le queda. A historiadora Iria Morgade recrea o acontecido no campo de concentración de Oia na súa novela Quen escribirá a miña historia, un relato cargado de dor, de culpa, pero tamén de valentía e de superación. Con ela reflexionaremos sobre o alcance da represión, sobre a figura dos vitimarios e tamén sobre a manipulación do relato por parte dos fascistas. Houbo un relato que se construiu alternativo e que moldeou a percepción que tivemos do que aconteceu. Iso, ao final, o que fixo foi consolidar a impunidade dos perpetradores, non? Pero ademais neste capítulo falaremos da loita que libran dous irmáns de Ferrol para anularlle o Consello de Guerra a seu pai condenado a 20 anos de cadea por un delito de rebelión. A Fiscalía fíxose cargo do caso o abeiro da Lei de Memoria Democrática. Bueno, nós sempre tivemos en mente a posibilidade de restituir a memoria do noso pai e estamos nelo, estamos empezando o proceso. E aínda na nosa portada traemos o malestar das vítimas do padroado das mulleres que non aceptan o perdón da Igrexa despois de décadas de abusos. Denuncian os malos tratos e vexacións sufridas nos anos nos que estiveron internas nestes organismos franquistas que buscaban reeducalas na moral católica. Exixen verdade, xustiza e reparación. Soy superviviente del orfanato Oblatas del Santísimo Redentor de Carabanchel Alto. Igual que no se me permitía salir a trabajar, no se me permitía salir a comprar, no se me permitía salir para nada, pero sí se me permitió salir con mi padre, que era mi abusador. Los castigos eran especialmente crueles. Frotamiento de ortigas en la vulva por orinarse en la cama de forma reiterada, lamer el suelo dibujando cruces de saliva, desatrancar los váteres obstruidos a diario con las manos desnudas. Sé que el silencio es daño y dolor inmenso, pero no soy capaz de ir más allá. Me bloqueo.
Solo puedo decir que entré siendo una niña creyente y salí atea. Ninguna mujer ni ningún menor debería pasar por esto nunca. Pero hai outros asuntos que chaman a nosa atención, son as novas da memoria. Indignación pola celebración na illa de San Simón dun congreso sobre a bachata. Arredor de 200 persoas concentráronse en cesantes convocados por Iniciativa Galega pola Memoria para pedirlle á Xunta a cancelación deste evento nun enclave que funcionou como prisión franquista e que será declarado en agosto lugar de memoria. A alcaldesa de Redondela, Digna Rivas, pide respeto para as vítimas e as súas familias. É indecente que se conceda permisos para celebrar unha festa temática, en este caso de temática pirata, neste lugar de memoria democrática. É unha ofensa para as vítimas do franquismo e para as súas familias. As asociacións memorialistas reclaman medidas máis contundentes contra os Franco por non abrir a Casa Cornide. Propoñen, entre outras cousas, acudir á vía penal. A Xunta multou con 3.000 euros os herdeiros do ditador por non respetar a apertura ao público deste lugar declarado hai 4 anos ben de interese cultural. A alcaldesa da Coruña, Inés Rei, pide sancións de maior contía para os infratores. Espero que la Xunta siga actuando como lo está haciendo, con contundencia y rigor, aplicando la ley, poniendo cuantas multas sean necesarias, incluso de mayor cuantía. Os irmáns Tallón Charlón teñen xa os seus Stolperstein na Coruña. O Concello da Coruña e a Asociación para a Recuperación da Memoria Histórica instalaron estes adoquíns de bronce na Rúa da Franxa, fronte á casa destes dous irmáns que estiveron exiliados en Francia e foron deportados a Mauthausen. O acto acudiu a activista austriaca Silvia Deinhoff Cueto, amiga da familia. Creo que esto que nos dejaron nuestros padres, que cuando ellos ya no estén, que estemos nosotros para dar testimonio, seguir hablando de ellos, guardar estos colores, que lucharon no solo por democracia, que lucharon por república. O Consello da Cultura Galega presenta Lugares de Memoria de Galicia, Historias e Lembranza, un proxecto virtual que incluirá un 100 de entradas que representan lugares destacados na memoria colectiva do país. Estes lugares de memoria, destacados desde o punto de vista histórico, simbólico ou cultural, serán publicados de maneira regular no portal que o Consello da Cultura Galega ten en internet. E co gallo do ano Castelao, hoxe traemos vos Castelao Mirar por Galicia, unha exposición que abrirá o 26 de xuño no Gaiás e coa que Castelao volve á vida grazas á intelixencia artificial. Facer unha experiencia inmersiva na que sentimos que case Castelao está latexando aí, sentimos case o seu corazón, non? Tanto a nivel humano como a nivel artístico, non? Ese latexo, non? A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. Convidámosvos a entrar no campo de concentración de Camposancos, situado nun antigo colexio de xesuítas da Guarda. Con capacidade para 878 reclusos, chegou a albergar máis de 5.000 nos anos nos que estivo operativo. Os internos estaban alí como sardiñas en lata, convivindo con sarnas, piollos e chinches. Obrigábanos a cantar o cara al sol, a dar vivas a Franco e recibir servizos relixiosos. Todos os días convivían co terror de que o seu nome aparecera naquelas sacas e que unha noite os foran buscar para darlles o paseo. Un día salí de casa sin saber si volvería, pues una guerra cruel en España se encendió. Y después de muchas penas y de 1000 calamidades, a los 3 años de guerra ganaron los nacionales. Al acabar la guerra entre ratas nacionales, otra cruel empezó en campos y cárceles, esta otra más tremenda y además sin piedad, pues se castiga a los hombres con toda la iniquidad. Batallones de castigo, cárceles nacionales, es lo que espera la juventud en una España de nacionales. No ano 2007, Xosé Ballesta e Miguel Anxo Fernández reuniron estes testemuños de presos nun documental Memorial de Camposancos que aínda hoxe, case 20 anos despois, segue estremecendo. Entramos en Camposancos da man de Xosé Ballesta, o autor do documental Memorial de Camposancos. Valorado agora, despois de 25 anos,
efectivamente, daste de conta do importante que foi aquelo que fixeste de unha forma máis ben humilde, non discreta, porque esa xente xa non está. Son documentos de xente que viviu realmente, experimentou realmente a realidade do campo, non? Estábamos igual que las hormigas, pegados unos a otros. Yo con otros, no sé, nos juntamos 8 en una celda de las seminaristas. Otros sentados por las escaleras, otros por el suelo y para de cabecera yo ponía los zapatos envueltos en la chaqueta de almohada. O que ten que ver co afinamiento era tremendo, non? O sea, xente, era un campo que inicialmente estaba concebido para 900 personas e chegou a ter máis de 4.000. Entón, imagínate como estaba a xente ali dentro, con moita xente con enfermidades da pel moitísimas contagiosas, un estado de higiene deplorable. Si había enfermos, era de la piel, sarna, piojos. Si las piezas, los pantalones por el suelo y marchaban ellos solos andando. Había los piojos por miles. Do que non falaban mal, curiosamente, foi unha sorpresa, decía que fame non pasaran, porque a horta dos jesuítas, que estaba pegada ao campo, estaba moi ben surtida, e ali estaba o exército e tiña abundante comida. Entón, digamos que eles fame non chegaron a pasar, eso que coincidían os presos. Non é unha cosa que sorprendeu-nos, sí. Un sargento de la legión, que era el jefe de campo, me metió una paliza, me retorció hasta las partes, pero no me pudo tirar al suelo. Daban, un que se llamaba Brocas, que él daba leña. Estaban deitados a dormir, levántate, pataba, levántate, tenía que levantarse. Pegáronles a muchos cuando empezaron a venir los informes, eso sí. Pero no les pegaban mirando a nosotros, los llevaban para donde querían, donde los consultaban. Y el que no levantaba la mano y cantaba el carasol, lo mataban. Un día al amanecer, ya sentimos mucho ruido por allí, y cuando levantamos, ametralladoras por las móviles, por allí. Marché el 30 de junio del 38 para Figueiredo y fue cuando empezaron al día siguiente las ejecuciones. Aquello es incalculable, yo no sé los que matarían. O número de mortos realmente aínda non o sabemos con a ciencia certa, porque influen moitas variables, non? Hubo mortos por enfermidade, lógicamente, ¿no? Outros puderon morrer en fugas improvisadas que intentaron facer para atravesando o Miño. Era unha zona moi complicada de corrientes, e moitos morreron afogados fuxindo. Outros que chegaron a Portugal, pois devolvéronos os portugueses devolvéronos os fascistas de volta, non? E logo había paseos moi frecuentes, había chegada de Garda Civil, uno de falanxistas que viñan de Asturias expresamente a buscar xente. E logo estaban os fusilamentos, non? É dicir, en Camposancos trasladouse o tribunal asturiano para xulgar estos presos, para clasificalos máis ben. Moitos deles xa foron condenados a morte e foron fusilados nas inmediacións do campo, nunha zona que agora é do Instituto, que é a zona da Sangriña. Aí hubo verdadeiras masacres no mes de xullo do ano 37, sí. Mención aparte merece a solidaridade dos veciños e sobre todo das veciñas da Guarda, non? Que non dubidaron en atender no que podían a estas persoas. Claro, que Camposancos ten esa doble cara, que é unha realidade terrible de como un ser humano pode destruir a outro, non? Por unha cuestión meramente ideolóxica. E tamén Camposancos significa solidariedade, non? Porque pese a que estaba prohibido achegarse aos presos, non?
a xente dos alrededores do campo pois trataban de axudar no que podían, pois, por exemplo, acollendo a familiares que viñan de Asturias ou de León, que viñan a ver aos presos, pois acollíanos na súa casa, dabanlle casa. E tamén directamente os presos lavabanlle a roupa, por exemplo. Os presos, como compensación, fixeron algún traballo manual con cousas que tiñan a man, como aramios, ou como regalo para a xente que lle lavaba a roupa, non? E logo hai testimonios realmente moi todo o que fixo o pobo da Guarda para recoñecemento, para que non se olvidara, se esquecer a toda esta xente que morreu ali, é admirable, queda como prova daquelo o monumento do memorial, o memorial de Camposancos, que está no cemiterio da Guarda, non? E de todas estas historias que puidechedes rescatar no documental, de todas esas horas e horas de grabación, non sei se hai algunha historia que vos chamara especialmente a atención e que non puiderades olvidar en todos estes anos. Fíxate que eu son, cheguei realmente ao tema de memoria histórica, interesado, como curioso, non era unha persoa militante. Agora sí o sou. Para min, por exemplo, houve un momento que foi moi emocionante, cando chegamos a casa de un mineiro asturiano, un home que debía ter sobre 70 anos, 75 anos, era un home que chegamos a súa casa, un home humilde, chegamos a casa, petamos na porta, venimos de parte desta persona que nos dixo tal, queríamos falar sobre o seu pai, e quedousenos mirando. O meu pai non teño recordos. Non teño recordo ningún. En miña casa non se falaba do meu pai. É un home completamente pechado ao recordo, a emoción. Empezou a falar, non? E si sabía o seu pai, recordaba. Recordaba unha figura totalmente de negro, porque traballaba na mina, recordaba completamente cheo do carbón. E nos chegamos allí dicíndolle que seu pai estaba morto, que fora fusilado en Camposancos. Pois este home, estando grabando nosotros dentro do colexio, apareceu por ali. Achegouse a Galicia, achegouse a Camposancos para ver onde estivera o seu pai. Cal foi a súa reacción? Non deixaba de chorar. Non paraba de chorar. Choraba e choraba. A mí foi aquelo estremecedor. Porque estaba liberando toda unha fantasma que tiña dentro de anos de silencio, e polo menos sabía onde morrer a seu pai. Era moi importante. Non sei nese percorrido que fixastes por Camposancos daquela, empezando os anos 2000, quedaba algún vestixio do acontecido naquel lugar? Sí, eu traballo como historiador e teño relación coa arqueoloxía, entón teño colegas arqueólogos. Entón, cando chegamos a Camposancos, faláranos de que os presos deixaran grabada na parede de usos, grafitis, textos. Incluso había unha película dos anos 80 que un mestre de a Guarda había grabado, pero era unha película que non se veía prácticamente nada, ¿no? E nos, con este arqueólogo moi pacientemente, pues, buscando polos muros, comenzamos a ver que chorreando e debaixo de pintura estaban os grafitos todavía conservados. E que dicían? Pois había debuxos, había avións, había bombardeos, había poemas. De feito, no libro, no pequeniño libro que editamos junto co documental, vai encabezado por un poema feito por un preso. Estaba escrita a palabra Barcelona, estaba o logotipo do Partido Nacionalista Vasco. É dicir, había sobre todo palabras soltas. Era emocionante porque eran os grafitos que deixaran os presos. Tivechedes ocasión de regresar desde entón? Algúna vez volviches a Camposancos? Sí, volvimos, sí. Lóxicamente, cando fixemos a estrela documental, volvimos varias veces a Camposancos. En xeral, había unha
doble opinión, había xente que estaba orgullosa de que, bueno, de que tivéamos feito documental e que se contara a historia, pero había veciños que non, e veciñas que non estaban de acordo, non? Que era sinalar a Camposancos como un punto negro. Insistía que a Camposancos hai que recordarlo como un punto blanco en como solidariedade frente á barbarie, non? Os veciños tiñan que sentirse orgullosos. Non, sin embargo, encontrábamos esa doble opinión que supoño que co tempo se admiten con naturalidade, claro. Pois nada, con esa mensaxe que damos coa da solidaridade dos veciños de Camposancos. Xosé Ballesta, moitísimas grazas por achegarte ata aquí. Unha aperta. Unha aperta, Nuria. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López. O investigador da Guarda José Antonio Uris Guisantes, da Asociación Camposancos pola Memoria Histórica, leva anos investigando as condicións de vida dos presos que estiveron ali recluídos. As conclusións aparecen recollidas no libro A Porta do Inferno, o campo de concentración de Camposancos na Guarda, publicado no ano 2022. Señor Uris, que tal? Benvido. Hola, boa tarde. Por que as autoridades franquistas escolleron un colexio de xesuítas precisamente para empregalo como un campo de concentración? Pois as autoridades militares dos 11 campos de concentración importantes, Camposancos foi o máis grande, pois escollían sempre ou ben conventos ou ben así colexios que de alguna maneira estaban semi-abandonados, non? Como en Celanova, en moitos sitios. Entón escolleron este, primeiro porque estaba algo aillado da población. Bueno, pois a partir de 1875 foi cando se constituiu o Colexio Apóstol Santiago na pasaxe de Camposancos. En 1916 o deixaron para ir para Vigo porque lle era máis fácil debido ás comunicacións, e chegaron os portugueses, os xesuítas portugueses en 1916, onde instalaron o Instituto Nun Álvarez, que era un heroe da Guerra de Independencia de Portugal, e viñan de Europa, que estaban espallados por Europa porque a Primeira República Portuguesa os había expulsado. En 1932, o goberno republicano, por decisión de Manuel Azaña e seu goberno, pois expulsaron os xesuítas portugueses daqui de Camposancos e foi incautado o colexio, e a partir de 1935 e 36 a República quiso facer aí nese antigo colexio Apóstol Santiago un centro psiquiátrico, pero debido a que as diputacións estaban nas mans, digamos, da dereita, pois non puderon. Entonces, en agosto de 1936, despois de instalar a rebelión militar, foi cando a Inspección de Campos de Concentración acordou abrir neste antigo colexio que está na pasaxe de Camposancos, e os primeiros, digamos, entre comillas, entre aspas, os primeiros en visitar ese futuro campo de concentración foron guardeses, sindicalistas, concelleiros, etcétera, que foron os primeiros que utilizaron ese campo, non? Claro. O campo primeiro funcionou como campo e despois como prisión, non? A ver, o campo de concentración primeiro se chamaba Campo de Concentración de Presos e Presentados, logo se chamou Prisión Central Habilitada de Camposancos, desde o 28 de outubro do 38 hasta 1941. Pero hubo presos que pertenecían a batallóns de traballadores que ainda traballaron por xesuítas hasta o ano 42. Quer dicir, oficialmente se devolveu o campo por os militares no 41, pero os xesuítas, cando conquistaban a cidade os golpistas, xa empezaron a chegar en setembro do 38, aquí a Guarda. Chegou a haber, según o censo ese que temos, 68 xesuítas aí que non facían nada. O único que fixo algo foi o padre Covaleda, que era famoso entre os presos, porque lle levou unha Biblia aos condenados a morte, porque despois dos xuicios, os condenados a morte os levaban po patio onde estaba o destacamento de soldados para que os vigilaban, estaban
o que lle chamaban os presos la jaula de la muerte, que eran como se fora un galiñeiro, un gran galiñeiro, donde os tiñan ali. Non sei se hai cifras aproximadas de cantos internos puido albergar ao longo da súa existencia. Pois temos clasificados, porque eu me pasei meses e meses escondido no mesmo sitio, no mismo archivo municipal da Guarda, que estaba no Centro Cultural, agora foi trasladado ao Concello Vello, pois un por un fun anotando, despois, ao final, calculo que sobre 150 ou 200 folios estaban moi deteriorados, pero sí, podemos dicir que o censo que temos clasificados con nombre, apelidos, etc., do lugar de orixe dos seus pais, etc., era de 3.987, cando recién caído o frente de guerra de Asturias, foron capturados en barcos pesqueiros e levados a Ribadeo, e dali nun barco de prisión que se chama Arichacho, desembarcaron no porto de Bayona, logo foron traídos aquí en camionetas para o campo de concentración, e chegaron, pois, 3.600 e pico de presos, non? Pero que pasaban? Que viñan aquí, os clasificaban e logo os mandaban para outros lugares. Entonces, ese movimiento de entrar, salir, clasificar, enviar, pois non estaba de acordo os militares que necesitaban personal para ir para os frentes de guerra, acordaron que se foran xulgados aquí no campo de concentración. Entón, como dicía, calculamos que 1457 marcharon embarcados en barcos prisión de volta en Bayona para prisións de Bilbao ou de Santoña, entonces eses non figuran no censo. Entonces calculamos que por o campo de concentración 50 máis ou 50 menos pasaron preto de 6.000 presos de guerra. E cales eran as condicións de vida dos internos? Debo entender que vivían hacinados nesas celas. Bueno, imagínate tú, se a propia inspección de campos de concentración cos famoso Pinillos Bustamante, outro elemento de categoría, pois dicía que o campo tiña capacidade para 868 presos de guerra. Imagínate, se peñen 3.100 e pico, e 140 mulleres coitadas con niños pequenos que os homes puxeron por as escaleiras, cuánto espacio había, dormían un coa cabeza aquí e o pés do outro da cabeza, como latas de sardiñas, exactamente. Bueno, pois as mulleres, para que tedes unha idea, que chegaron o 28 de outubro, en pleno inverno na Guardia, que isto é tremendo, cun frío de medo, as deixaron no patio principal, que era onde formaban os presos. E ali deron a luz unhas cuantas en condicións infrahumanas. Menos mal que logo estuveron 15 días e logo as levaron nun barco de guerra desde de Bayona. Bueno, pois imagínate tú como estarían eses presos donde eles mismo reconoce que era para 868 e a primeira tanda era de 2.600 e pico, imagínate tú. E sobrecolle as cifras que ofrecen os seus estudos. Bueno, estou falando, por exemplo, da Porta do Inferno, non? O último libro que publicou sobre este asunto, publicado no ano 2021. Sobrecolle as cifras de falecidos, ben por fusilamento ou ben por enfermidades contraídas no propio campo, non? Sí. Fíjate tú a barbaridade, non? Por exemplo, na fosa común de Sestás, que hai 49 presos, o 2 de xulio, dun golpe, executaron a 31. De un golpe. E logo, o día 20 de xulio, outros 18, que suman os 49. Pero paralelamente a iso, o 2 de xulio, cando fusilaron a ese montón de 31, ese mismo xulio fusilaron noutro lugar, no IEPS da Sangriña, aí nesa zona, outros 12. Na esplanada da Alameda de Tui, solamente de Camposancos, dos presos de Camposancos, fusilaron a 41. No Forte do Castro, en Vigo, foron executados 33 presos de guerra do campo de concentración. E 18 deles, xuntos, que foron metidos na fosa común de Pereiró, que aí se pode ir a visitar. E no kilómetro número 1 da Avenida de Uruguai de Pontevedra, imagínate outro dato, o 2 de xulio dese 38, imagínate, tú, o 2 de xulio é
na Guardia, en Tui, en Pontevedra, pois agora no Castro, no Forte do Castro, foron executados 33 presos provenientes do campo de concentración. 18 dos cales están na Forxa de Pereiró, como dicía, e no kilómetro 1 da Avenida Uruguai de Pontevedra, o 2 de xulio, xuntos, fuxilaron a 25. E logo, pois, falleceron de enfermedade 85, incluído algúns que enterraron no cementerio de Camposancos, un 7. Bueno, o 20% a causa de tuberculosis. Polo tanto, temos iso que te dixen, unha verdadeira barbaridade, que foron todos eles acusados de rebelión militar, cando os que se habían rebelado eran os outros. Un volume de mortes que se viu acrecentado desde que se instalou no campo o Tribunal Militar de Asturias, que acabou ditando ata 195 penas de morte. Imagínate que como un tribunal militar que viñera de Xixón a xuzgalos aquí, como pode condenar no mismo día a 80 prisioneiros de guerra, e no mismo día se faen con esos 83 consellos de guerra sumarísimos. Tú imagínate, e logo nese consello de guerra son condenados a morte no primeiro 6, no segundo 8 e no terceiro outros 8. Logo 20 condenas de reclusión perpetua, condenas de 20 anos, condenas de 15. O sea, é imposible poder xuzgar, ahora que estamos democráticamente falando, que debo de ser un paripé, como dicía a xente por aquí, por a Guarda, que acudían algunhas a ese espectáculo denigrante de xuzgar aos presos, ¿no? En fin, un escritor que escribiu as súas vivencias aquí no campo de concentración de Camposancos, que se chamaba José Antonio Cabezas, falaba do sinvergüenza do presidente desa comisión de clasificadora, que se chamaba Varela Plata, de apellido, e dice, era Tomás Varela Plata. Bueno, dice, era un hombre alto, fuerte, como de 40 años, de uniforme con boina roja de requeté, sienes canosas, bigote recortado, patillas de bandolero o de soldado carlista del siglo XIX, empleaba con frecuencia palabras casi blasfemias. Me cago en las zapatillas de la Virgen. Su mentalidad era de fanático con ribetes de inquisidor. Era navarro y una bala en el frente lo había dejado impotente. Los presos le temían. Le llamaban Zumalacárregui, los presos. Los presos temblaban ante él y en la puerta de la oficina llamaba con un vergajo o la culata de la pistola. Estos eran los elementos que xulgaron a eses preto de 6.000 presos, para que te des unha idea. Debo entender que o trato dispensado era terrible a todos eles. Vostede, ademais, fala no seu libro tamén de que había unha zona chamada como os pabillóns da tortura, non? Exacto. Bueno, cando chegaban os presos, había un pabellón que se pode aínda contemplar, alguén que vaya a visitar o ex campo de concentración, era un torreón que tiña no baixo os soldados de guardia, e logo os outros dous eran interrogados por a comisión de clasificadora e sobre todo por a falanxe, que eran os encargados da vigilancia interior, que eran os que se interrogaban. Bueno, pois se chamaban eso, como tú dices, o pabellón do terror, porque aí eran malleiras, incluso o primer fusilado, o primer executado, mellor dito, dai se chamaba Cleominio Muñiz Lorenzo, e tiña 18 anos e estaba sendo interrogado en pleno mes de novembro. E como chovía, o rapaciño na parte de arriba non había rexas, porque se te botabas da lixa te matabas, entonces se asoma coa escudilla que lle deran para poder beber das malleiras que lle deran, e ao asomarse un centinela que estaba a 100 metros de distancia pensou que se iba a botar e foi o primeiro exusticiado. Por lo tanto, iso era o tema do campo de concentración de Camposancos, e máis a fosa común de Sestás, era para facer dúcias de entrevistas, porque no fondo de todo isto xace o dolor, o terror e esa barbarie de que eran acusados
de rebelión militar ou de auxilio á rebelión, cando os que se habían rebelado e auxiliado entre eles foron os propios que os mataban, os propios que os sentenciaban, non? E que papel xogou a veciñanza da Guarda naquela época? Porque teño entendido que algunhas mulleres levábanlles auga, levábanlles comida, incluso lles lavaban a roupa, non? As mulleres, como digo, as mulleres, as lavandeiras, porque hai que lle chaman de outra maneira, eu chamo lavandeiras, iban a visitar os presos para recollerlle a roupa e logo os domingos, sábados ou domingos, eran levadas xa lavadiñas e facían recados, por exemplo, colleron confianza cos propios soldados, que eran soldados de cupo, que non eran sanguinarios como os militares responsables dos golpistas, pois sempre había man de ancha, non? Entonces, levabanlle recados das familias, levaban cartas metidas nos sosténs, etcétera, o diñeiro, porque as familias só estaban autorizados a estar na Guarda o máximo 5 días. E moitas delas, que eran pobres, eran de obreros e tal, pois paraban en casas destas lavandeiras que non lle cobraban nada. Iban aquí, por exemplo, ao matadeiro municipal de gando e cos cornos os carpinteiros serraban, lle levaban iso para facer anéis, peinetas, pentes, anéis, xa te digo, entonces, algunhas se casaron con presos aí, outras se casaron con algún soldado, o sea, quer dicir, eran son famosas por a axuda. Incluso as mulleres bayonesas, cando estaban desembarcando aos presos en Bayona, cun 100 e pico de soldados a culatazos, acudiron ali, lle baixaban caldeiros de zinc para que fixeran as necesidades, e logo anacos de pan. Bueno, pois estas mulleres con latas de sardiñas e pan e agua, a pesar dos culatazos, foron os primeiros que auxiliaron aí as presas e presos que chegaron aí a Bayona e seguiron axudando aquí e máis noutros lugares. O sea, eu daríalle unha matrícula de honor a esas grandes mulleres. A todos eles lles renden homenaxe dende a asociación todos os anos, non? Empezaron a facelo xa desde o ano 74, teño entendido. Cales son os grandes retos agora da asociación, señor Uris? Seguir visibilizando o masacre cometido polos fascistas nesa zona? Cales son os retos que se marcan? Pois, a ver, temos en preparación un gran libro con este listado que te dixen eu, do nombre, apellidos e todo eso, que publicaremos cando teñamos cartos, porque o Estado son moitos a pedir e o Estado debe ser que solta pouco. Bueno, nós que queríamos que fora como un lugar de lembranza e queríamos acadar algún lugar que hai, por exemplo, o antigo destacamento de Marina do Pasaxe, que xa non funciona, un edificio de pedra moi ben conservado, que podía ser, por exemplo, un centro de recordo para poder ter toda documentación tipo archivo, tipo museo, etcétera, e a ver se logramos, ¿no? E agora estamos terminando unha exposición de cartéis itinerante, que iso sí, recibimos unha subvención, con documentación que temos, fotografías de presos, etcétera, ¿no? E tamén vamos facendo homenaxes. Temos pensado facer un homenaxe conxunto a esas mulleres que tú falaste, a ver se podemos facer un preto do campo de concentración de homenaxe como fixemos a Braselino, e seguimos dentro porque, mira unha cousa, hai xeneracións de guardeses e guardesas que, por exemplo, non saben por onde se entra nin o Museo do Santa Tecla. E hai xeneracións de guardeses e guardesas que si foron a poñer flores na fosa común, e hai outras xeneracións que non lle interesa iso. E hai familias que foron represaliadas que seus fillos ou seus netos aínda non saben o que pasou, porque o terror era tan grande que non quixeron contar nada. Pregunta moito, por que non levaron eses 49 a fosa común cada un por seu sitio? Bueno, pois que tanto as asociacións de viudas de guerra de Xixón e de Asturias e a asociación de militares republicanos do exército montañés, que lle gusta así que lle chamen, ahora xa morreron casi todos, que lle chamen, quedou claro por escrito que xa que eses 49 estuveran
loitando xuntos na guerra, que estuveron sufrindo prisión e máis castigos xuntos e que foron xuntos fusilados, pois era un mellor sitio onde podían estar, era na fosa común, porque para nós e para esta xente descendientes deles é un lugar de memoria. E se estuveran cada un no seu sitio, se olvidaría todo o mundo diso. E iso é un lugar de peregrinación, como eu podo atestiguar que vou continuamente con estudiantes das universidades galegas, que fan tesinas, e con familiares, etcétera, etcétera, a explicarlle e a tal. E nos respetan, por exemplo, a cidadanía, hoxe en día, debido a que nós traballamos como xente honrada que somos e tal, e seriamente, a bandeira, salvo unha vez que non la roubaron, a bandeira republicana tremola na fosa común de Sestás, e nós orgullosos de poder contribuir a esa lembranza. Pois nada, José Antonio Uris, moitísimas grazas polo seu traballo e por querer compartilo con nós. Moitas grazas por pasarse por aquí. Gracias a vos, porque cuanto máis se sepa, mellor. A poucos kilómetros de Camposancos, as autoridades franquistas habilitaron outro espazo para atender a crecente chegada de reclusos. Escolleron o Mosteiro de Oia. Alí, igual que pasou en Camposancos, os internos deixaron testemunha do seu paso polo campo a través de debuxos e anotacións que facían nas paredes do propio mosteiro. Con qué pena y sentimientos tuve que abandonar al marcharme a esta guerra donde penas teníamos que pasar. 3 meses a cumplir se van de nuestra separación, donde me hallo prisionero de un campo de concentración. Y en Santa María de Oya, donde permanezco noche y día, y la impaciencia me devora pensando en ti. Saudamos a Fernando Javier Costas Goberna, historiador e autor de varios libros que recollen o horror vivido polos presos que estiveron internos neste campo de concentración. Señor Costas Goberna, que tal? Benvido. Gracias por avisar, digamos. Estamos falando dun mosteiro de Oia que funcionou como un campo de concentración durante os anos da Guerra Civil, non? Sí, en realidade comeza como un apéndice do de Camposancos no ano 37, cando, digamos, os nacionales, entre comillas, conquistan Asturias e mandan unha serie de xente, homes, mulleres, rapaces a Camposancos. E entonces, como non a capacidade de Camposancos era limitada, pois ocupase Oia, non? A cantos presos acollería o campo durante aqueles anos? Non temos así datos do ano da primeira ocupación, digamos, do ano 37, non temos. O que si temos son datos da segunda fase, que é do ano 39, cando todos os presos corresponden prácticamente a proceden de Cataluña, despois da derrota da República na batalla do Ebro e a toma de Barcelona, non? E aí sí que coñecemos datos e son realmente mareantes. Hai que pensar que solo en 2 barcos que chegan o 23 de febreiro de 1939 a Bayona, procedentes do porto de Pasajes, chegan 3.000 máis, e sabemos que o 8 de febreiro estaban registrados na Inspección Xeral de Campos de Concentración 1.000 e pico. O sea, estamos a falar de 4.000 personas hacinadas, ¿no? En que condicións vivían estes presos? Que tratos se lles dispensaba nese lugar? É moi difícil transmitir o que pasaba exactamente aí, ¿no? Eles chegan aquí, os que chegan aquí, nese ano 39, atopanse cunha dirección do campo por parte de un militar que toma o apodo de Capitán Castaña, porque realmente a comida
era agua quente con castañas, ¿no? E aparte, eles, por exemplo, teñen prohibido recibir e escribir correo. A rutina diaria era erguerse, ir ao patio dos Naranxos e pasar lista, adoctrinamiento mañanero a base de cánticos de cara al sol, etc. E despois os baixaban a playa que hai xusto debaixo do mosteiro, non? E os deixaban aí, pois, digamos, dado que o campo non tiña condicións higiénicas, non? Por así decirlo, pois, digamos, a playa era un pouco o espallamento, non? E se era frío ou calor, eles os deixaban aí. Hai constancia de mortes no interior do campo por enfermidades ou por execucións? Sí, temos, digamos, hai un registro no Concello de Oia correspondente a esa época no que se fala de sobre 25 mortos por disenterías, etc. A verdade é que non todos morreron de eso, ¿no? Pero bueno, entendemos que sí. Despois temos outras testemunhas de mortes que non están recollidas, é dicir, hai testemunhas de presos a posteriori nos que falan de morte despois das tremendas palizas dos interrogatorios. Sabemos tamén de mortes non registradas que apareceron restos humanos ao facer unha obra dunha piscina dun chale nos terrenos do mosteiro. É dicir, o número nunca o vamos a saber. Sabemos tamén que guardas testimonios que foron guardas do mosteiro falaban de que o mar tragaba todo, ¿no? Sabemos tamén que hubo moita desesperación e hubo presos que intentaron fuxir nadando e, bueno, acabaron no mar, ¿no? Alguén o conseguiu? Non temos constancia, ¿no? É dicir, é probable, ¿no? Que de feito a investigadora e escritora Iria Morgade fixe unha novela dedicada a isto que se chama Quen escribirá a miña historia, e ela fala dunha posibilidade, pero é dicir, é posible, pero non temos certezas, non? É dicir, había unhas rutas, é dicir, desde o principio da guerra houve unhas rutas de escapatoria a Portugal, non? Pero bueno, había que ter os contactos e eso, non? Algúns dos que estiveron ali encerrados deixaron testemunho do seu paso por Oia a través dunhas pintadas que realizaron eles mesmos e que estaban nas paredes do mosteiro, que despois foron restauradas. Vostede ten dito en algunha ocasión que son como os nosos Guernicas, non? Evidentemente. E son, para min, considero que son máis importante que o Guernica. E me explico, non? O Guernica foi un encargo do goberno da República a Pablo Picasso, non? Isto non foi un encargo, isto é a testimuña directa da desesperación, non? Que din estes debuxos, estes textos? Pois aí hai un elemento moi amplio sempre que aparece, claro, en cualquier tipo de cárcere ou espacio de internamento, e son os calendarios, non? Hai unha masiva repetición de calendarios por meses con días tachados. E despois, pois hai escenas de bombardeos, de escenas de guerra, non? De bombardeos aéreos e tal, sobre determinadas zonas. E despois hai unha serie de frases que nos ilustran bastante ben a vida, no campo, é dicir, desde estamos fartos de castañas hasta algún
preso de procedencia andaluza que prega, que dice que por la Virgen María, por la Macarena y por la Santa no sé qué, por favor, Franco, sáqueme de aquí, ¿no? Es decir, hai moita desesperación e hai causas como, é dicir, que a mí o que me impresionou e o que me obligou, digamos, me forzou a facer algo máis que un registro de dibuxos al estilo de cualquier ficha patrimonial. Foi unha frase que foi a primeira que mirei, que era, decía, aquí chegou tal día fulanito e tal día con outra letra, un colega del escribe, salió para el cementerio, ¿no? E despois hai, por exemplo, elementos que denotan cual era a procedencia profesional ou técnica de presos. Hai mensaxes en Morse, por exemplo, sabes? Escritas punto raya, etc. Despois hai cousas que a mellor a alguén non lle chaman a atención. A mí, por exemplo, unha simple línea me chamou a atención. É dicir, día tal, recibida carta de Anita, ¿no? É dicir, bueno, a Anita era importantísima para alguén que escribiu eso, ¿no? Despois, bueno, pois hai toda unha parafernalia de alimentos aos que os presos non tiñan acceso, como son mesas opíparas, ¿no? Incluso numerado, el 1 el pollo, el 2 la botella de vino, el 3 el queso, tal, ¿no? Es decir, hai unha múltiple, podes extraer moitísimas conclusións, ¿no? Todos estes debuxos, estes gravados, estes textos poden visitalos se se pasan polo mosteiro de Oia, porque están colocados nunhas vitrinas, non están agora na parede, agora foron restaurados, non? Teño entendido. Sí, digamos que non había outra alternativa e a verdad que, digamos, en este sentido podes estar máis ou menos de acordo, pero é dicir, é o primeiro sitio en que se recuperou unha testemunha deste calibre, non? E dígame, cal é a reacción do público, Velos? Pois, bueno, a maioría do público se sorprende. Eu máis que nada as visitas que teño feito son con familiares, non? De presos que estuveron aí. Como reaccionan? Emocionados, con unha emoción tremenda e é dicir, de feito o que eu fago é acompañaros a chorar, non? Pois Fernando Javier Costas Goberna, moitísimas grazas por facernos esta pequena visita guiada polo mosteiro de Oia, ese lugar que albergou ese campo de concentración durante os anos da Guerra Civil e anos posteriores. Moitísimas grazas por contárnolo aquí, unha aperta. Gracias a vos por facer que non se esqueza. Ata o campo de concentración de Oia foron parar moitos presos procedentes de Cataluña. É o caso de Antonio e Julián Hernández, que entraron nestas instalacións en febreiro do ano 1939. Julián permaneceu algo máis de 3 meses interno no campo. Antonio non conseguiu sobrevivir. Hai uns anos, a familia topou un diario onde Julián relata o periplo que levou estes dous irmáns ata Oia e que cambiou por completo as súas vidas. Pon voz a esta historia a súa neta, Inma Río. Lo que sabemos es solo lo que encontramos en el diario de mi abuelo, de Julián, porque él, como muchas personas, no contaron nada. Es casi como, yo digo, como una lista de situaciones que ocurrieron, ¿no? Mi tío abuelo, o sea, Antonio, el que murió en el campo de concentración, lo llamaron a la mili, lo llamaron y se fue. Ellos vivían en Girona y se fue a Figueras, ¿vale? Y poco después mi abuelo pone forzosa incorporación,
esto en septiembre, y él también se reunió con él en Figueras, ¿no? Y luego ya pone que salieron de Figueras, habla de que pasaron por Igualada, salen de Olot hacia Francia. En algún momento del diario pone, salimos hacia Francia en contra de nuestra voluntad, y no sabes muy bien cómo interpretarlo, ¿no? Supones que, bueno, que ellos hacen lo que les mandan hacer, ¿vale? Pero no, mi abuelo no estaba en ningún grupo político ni nada. El 18 de febrero entran por Irún, el 20 de febrero salen de Irún hacia Pasajes y luego llegan el 23 de febrero al puerto de Bayona. Día 23 de febrero de 1939. A las 6 de la tarde llegamos al puerto de Bayona, donde desembarcamos, saliendo inmediatamente en camión al campo de concentración de Santa María de Oya. Llegan en febrero, no habla para nada de las condiciones que viven, sí que se empieza a explicar, mi hermano Antonio cayó enfermo. Día 1 de mayo de 1939. Se puso mi hermano Antonio enfermo a causa de una diarrea y atendiéndolo yo en todo lo que podía y que el caso requería para ello. Y luego ya te dice, bueno, recibe las últimas voluntades y lo único así medio emocional que dice es enterramos su cuerpo frío. Día 16 de mayo de 1939. A las 3 de la mañana dejó de existir, en compañía mía solamente, después de 67 horas de penosa y terrible agonía. Tenemos alguna carta que él le escribía, pero yo creo que la carta que escribe es ya desde Figueras, los primeros días, porque hay una carta muy bonita a mi madre, que mi madre tenía, pues, no sé, 5 o 6 años, era muy pequeña, ¿no? Diciéndole que cuide de su hermana pequeña, porque mi tía nació justo cuando llamaron a mi abuelo, o sea, acababa de nacer mi tía. Y alguna carta que dice, me he tenido que ir, pero bueno, volveré, te compraré no sé qué, ¿sabes? Bueno, yo creo que es de aquí. Le marcó silenciosamente, ¿vale? Porque, claro, yo lo conocía a mi abuelo y, bueno, y era una persona así delgada, débil, ¿no? De aspecto débil, pero, bueno, muy jovial, muy simpático y no, pero nunca hablaba de esto, ¿sabes? No, ni mi madre tiene esta información, ¿no? Cuando le preguntas, no sé. Claro, ella era pequeña cuando volvió. Ella siempre explica que recuerda la imagen de cuando que se fue con su madre y su hermana pequeña a la estación y vio pues un hombre que no conocía de nada, ¿no? Con un aspecto, puedes imaginarte, demacrado, ¿no? Y su madre que le decía, es papá, y ella escondida detrás de su madre porque no reconocía a su padre, ¿no? Y es una imagen que le queda, ¿sabes? Pero no, nunca se habló. Es cuando, yo digo, cuando eras adulto y te cae en las manos un diario que empiezas, ¿no? A darte cuenta de todo, ¿no? Pero nunca relacionaste este abuelo delgado, ¿no? Con lo que puede haber detrás. Cuando fuimos, mi madre, que mi madre está viva, tiene 92 años, a ver si encontráis la tumba del tío Antonio, que me acuerdo mucho. Además, en el diario de mi abuelo pone dónde está enterrado, en el cementerio que está detrás, en la tumba tal, detrás de la tal, y bueno, nosotros pues seguros, ¿no? Que hasta decimos, oye, que traemos flores, que sí, que no. Y cuando fuimos, mira, lo primero que le comenté, Javier, ¿y el cementerio? Y me dice, bueno, luego te cuento, ¿no? Nos enseña todo el monasterio donde estuvieron, la enfermería, y luego nos enseña pues un montículo donde hay 4 ovejas pasturando. Dice, aquí había el cementerio. ¿Vale? Lo arrasaron todo, no queda nada.
no queda ningún resto, no queda nada, se lo cargarán todo y no preguntes, ¿vale? Y esto es lo que nos encontramos, o sea, ni tumba ni nada, ¿no? Y te encuentras con esto, ¿no? Que te han arrebasado la historia, ¿no? Que es un poco cuando lees sobre memoria histórica esto, ¿no? Pues vamos a olvidar, vamos a arrasar con todo lo que queda para que nadie recuerde nada, ¿no? Es que no puedes ni poner flores o ver dónde está enterrado, ¿no? un familiar. A doutora en Historia Iria Morgade recreou o acontecido entre os muros do campo de concentración de Oia nunha novela maravillosa, Quen escribirá a miña historia, na que, por certo, aparecen Julián e Antonio Hernández, unha obra publicada hai 2 anos por Galaxia e que foi galardoada co Premio Antón Losada Diéguez de Creación Literaria. Iria, benvida, grazas por achegarte ata aquí. Moitas grazas a ti por convidarme. Xa terás contestado, supoño, moitísimas veces a esta pregunta, Iria, pero por que unha historiadora escolle a ficción para artellar este relato? Ben, pois sí, esa pregunta ten varias respostas. Por unha parte, naceu esta novela dun xeito indivisible con esa outra vertente, coa investigación. Foi no marco dunha investigación sobre os lugares de memoria, unido a unha visita de lecer miña ao Mosteiro de Oia, cando surdiu ante min todo o que aconteceu ali. Bueno, foi máis adiante, meses despois, xusto no confinamento, cando dun xeito espontáneo surdiu en min a necesidade de escribilo dese xeito, no? Quizáis foron moitos os anos que estiven en contacto, máis alá na cuestión do Baixomiño, do Mosteiro de Oia, en contacto co trauma da violencia exercida tras o golpe de Estado, comezando polo meu bisavó, que foi asesinado, un mestre enteo, ata todos os seguintes anos, non, nos que xa dende un modo profesional pois me dediquei á investigación. Entón penso que foi algo que levaba no peito, que dende o mundo académico non podería terme expresado do xeito que o fixen, e que, bueno, atopei nese espazo o lugar que necesitaba para explicalo. E que probablemente o mellor chegue a máis público, non? E non un público tan especializado. Sí, o sea, aparte desa, bueno, necesidade de expulsar o trauma, por así decirlo, de min, ¿no? O obxectivo fundamental na novela, unha vez comezou a tomar forma no papel, estaba baseado principalmente nun obxectivo claro, que era desterrar a idea coa que crecimos, coa que nos formamos, o relato que aínda a día de hoxe, por desgraza, segue a ser dominante, non? Desa unha guerra entre irmáns na que as vinganzas persoais, non? E a xenreira foran o motor, non? Que impulsou a violencia que se exerceu. Para que queredes recordar todo o horror fratricida? Que necesidade hai de romper o consenso democrático que nos une? Para que reabrir feridas xa cicatrizadas? Necesitaba, non? Tentar explicalo máis alá do mundo académico, donde quizáis sí que xa cada vez hai máis consenso en describir o proceso, non? Como un proceso planificado, organizado, dende a cúpula militar, pero que non chega, por así, ou non chegou aínda así de forma mayoritaria ás demais persoas, non? Ou a gran público. Entón, me parecía unha forma, non? Sempre, ao final, sempre intento escribir, ou sempre que escribín, me saiu para intentar loitar contra algo que considero unha injustiza. En ese sentido, pois, esa injustiza do relato que nos contaron e que non é certo, non? Pois foi un pouco eso o que fixo que non que o fixera así. E que ademais eses elementos dos que falas e que aparecen durante todo o tempo na novela, non? A culpa, a xustificación das matanzas, a idea de reconciliación, a idea de tapar o silencio, non? Que foron quizáis os motivos polos que estamos como estamos, non? Sí, é dicir, ao final o que gañou non foi o relato
que elaboraron os perpetradores, non, durante a ditadura franquista nas últimas décadas, e que falaba desa guerra civil, non, na que todos fomos culpables, non, e que escondeu ademais nesa culpabilidade compartida a necesidade, non, de non destapar o que acontecera, non. Destapalo significaría atacar a democracia que estaba nacendo, non? E iso foi, ao final, un argumento clave que se empregou e que durante moito tempo bueno, que penso que está na chave de todo isto. Ao final, a impunidade que se estableceu nese proceso transicional, non? No que unha lei de amnistía, non? Que é clave en todo o que estamos falando, a lei de amnistía de 1977, que igualou, fixo lei esta igualación de culpas da que falamos, non? Pois, bueno, ao final é como piar, non? Sobre o que se estableceu ese discurso, e fixo que continúe a día de hoxe. Nas notas da autora explicas que o libro naceu dun grafiti real, non? Que puideches ler durante esa visita ao Mosteiro de Oia da que falábamos antes. Aquí llegó el día 12 de febrero del 39 Eugenio Blanca y salió para el cementerio el 18 de abril del 39. Un texto que é unha memoria do que aconteceu entre os muros daquel campo de concentración, que tamén aconteceu noutros campos de concentración, e que supoñen, digo eu, unha fonte de información tamén fundamental para os historiadores, non? Para intentar recompoñer o relato de algo acontecido tempo atrás, non? En que medida son importantes estas fontes? Sí, xa o describiches perfectamente, non? Ao final, estas fontes son relevantes en diferentes sentidos, non? E por iso tamén considerei un elemento clave para poder vertebrar todo o que despois intentei contar na novela. Que son fontes fundamentais por ser a testemunha de primeira man das vítimas. Unhas vítimas, moitas delas desaparecidas, como o caso de Eugenio Blanca, non? Que se non fose por ese escrito na parede, non teríamos sabido que estivo aí, non? E que acabou aí. Entón, son memoria primixenia, por así dicilo, son fonte primeira, non? Do trauma e da violencia exercida sobre esas persoas. Pero tamén máis alá diso nos falan de diferentes cuestións relacionadas por como foi, non, a natureza da violencia que se exerceu. Esas persoas escribían para humanizarse dentro dun contexto no que se lles trataba como animais, non? E os campos de concentración, unha das súas funcións foi a deshumanización das persoas que estaban aí, desposalas, non, de todo o que é humano, un nome, unha roupa, unha situación digna de vida, non? Estaban, bueno, hacinados, estaban tratados como animais, vivindo entre os seus propios excrementos, non? Toda esa dureza do acontecido tiña ese obxectivo, non? Esa deshumanización. Escribir era en si mesmo un acto, ademais hai constancia de persoas que teñen expresado, non, supervivintes, no que eles mesmos se rehumanizaban, non loitaban contra esa deshumanización, porque se escribimos o noso nome, pero máis alá, non, nos escritos nas paredes hai poemas, hai debuxos de persoas, hai debuxos de películas incluso, non? Pensemos que moitos dos rapaces que estaban aí eran adolescentes, tiñan 17, 18 anos, non? Entón, bueno, todo iso ao final é unha proba tanto da deshumanización que sufrían como eses intentos deles mesmos por rehumanizarse, non? E ao mesmo tempo, por último, facendo isto, ao final son un acto de resistencia, non? Un acto de resistencia primeira a violencia que estaban exercendo sobre eles. Claro, porque é unha novela que reflexa moi ben o terror da represión, pero tamén a valentía daqueles homes que estiveron ali presos, que ti insertas nese escenario, nese momento da historia con mayúsculas, que é a época da Guerra Civil. Aí ti construes a túa propia historia, vamos dicir con minúsculas, pero unha historia inmensa e conmovedora. Tamén conmovedora porque sabemos que detrás hai persoas de carne e oso reais e historias reais, por exemplo, como dos irmáns Antonio e Julián, non? Sí, realmente, pois, empregar a historia de Antonio e Julián, non, que realmente son, pois, xunto con Eugenio, os outros dous nomes reais que empregou na novela, porque, bueno, moitas das outras historias están inspiradas en historias reais, como por exemplo de asesinato de Manuel Noya, pero bueno, están entremesturados na ficción diferentes xeitos, non? Pero neste caso,
a morte de Antonio e as vivencias de Julián, sí que se relatan co seu nome, pola forza que tivo pois, o relato que o propio Julián deixou escrito, non? A desesperación pola fame facíanos comer canto atopábamos. Un molusco, unha alga morta. Agora a praia, dunha beleza enigmática, como o mosteiro, non era máis ca unha noxenta cloaca de merda e berros. Sentíame culpable por levarlle o alimento que o estaba matando. Realmente coñecelos foi unha das feitos máis fermosos que me puido pasar coa novela, e ao final, pois, como eles, non, sentir un pouco que facemos, dignificamos, non, todas esas vivencias tan crúas que foron ocultadas durante tantos anos, non? E testemunha de todas estas atrocidades, a miúdo, eran tamén os nenos, non? Como Herminia, ese anxiño, non? Do que fala Eugenio, e que, segundo explicas, ti ten moito tamén coa túa avoa, non? Que, como nos dicías ao principio, perdeu o seu pai con 3 anos despois de que os falanxistas o asasinaran en Teo, non? Sí, en Herminia temos tanto as veciñas reais de Oia, ¿no?, que relataron como de nenas se mesturaban entre os presos por orde da súa nai para poder pasar un anaquiño de pan, ¿no? E por outra banda se entremesturan as vivencias da miña avoa, ¿no?, que realmente non ten recordos do seu pai, máis alá de recordar ou ter así como unha visión del coa cabeza vendada, non? Porque foi brutalmente apaleado, non? Morreu días despois. Ela sempre, pois, máis alá dese recordo difuso, ela non soubo nada disto ata xa a súa vellez, non? Ata os anos 2000. Sempre quiso, intentou ter tiña esa desexo, ¿no?, de poder coñecer que lle pasara realmente. A escena, ¿no?, hai unha escena en Herminia, ¿no?, intentando intentando que a nai lle contara o que acontecera, ¿no?, xa de maior, bebe dun recordo da miña avoa, ¿no?, intentando xa nos últimos anos de vida da súa nai que ela lle contase algo, e realmente non lle contou, non? Se foi a tumba con ese segredo que era, ao final, para ela a forma de proteger a súa familia. E despois está tamén a crueldade humana reflexada na figura do Rubio, na figura de Laureano, represores que seguiron coas súas vidas tras cometer as peores matanzas, porque os historiadores adoitades a dicir, e ti o repetías ao principio, que aquí hubo un auténtico exterminio, unha auténtica matanza por parte dos sublevados, non? Sí, o perfil dos victimarios e intentar falar en primeira persoa era como unha meta que tiña necesaria, non? Porque, sempre estiveron rodeados desa sombra, non?, na que se lles mantivo durante tantas décadas, nas que era complicado ni sequera pronunciar os seus nomes, como para máis, pois, comprender as súas motivacións, porque en que contexto fixeran o que fixeran, non? Deixamos os corpos en enterrar, para que os demais escarmentasen. Dixeron, como sempre. O Rubio achegouse o mutilado cas súas partes na man. Chorreaba o sangue entre os dedos. Meteulle as vísceras na boca ao defunto. Era a primeira vez que presenciaba o que lles facían os cadáveres que víamos pola mañá. Consideraba que era preciso para poder comprender, entender como de planificado e organizado foi, ¿no?, entender os diferentes tipos de victimarios que actuaron nesa violencia, dende os que ordenaban ata os que executaban, non? Como sería o caso do Rubio, por exemplo. E que actuaron coa complicidade do silencio, non? Durante tantísimos anos. Non sei se ese silencio foi durante anos, iría un obstáculo para a memoria, para resarcir as vítimas da Guerra Civil e da ditadura. Sí, eu, por exemplo, máis que silencio, gústame falar de ocultación e de negación, non? Porque creo que explica máis mellor, non, o que aconteceu, non? Porque non houbo silencio, houbo un relato que se construiu alternativo e que moldeou a percepción que tivemos do que aconteceu. Se negaron os feitos, para iso se construiu ese relato, non, do que falábamos antes, desa guerra con culpables en ambos bandos, etc. Iso, ao final, o que fixo foi
consolidar a impunidade dos perpetradores, non? Un Estado que se considere democrático e que propugna a defensa dos dereitos humanos ten que ser responsable co que aconteceu no seu pasado, non? E para iso pois, é preciso pois, un verdadeiro proceso de verdade, de reparación e de justiza que no momento no que se tería que ter feito non se fixo, pero que tampouco se fixo durante as décadas seguintes. Pois Iria Morgade, moitísimas grazas por este maravilloso relato, por abrirnos os ollos a través del, e permíteme que che dea os parabéns, porque Iria acaba de ler a súa tese centrada na movilización social alrededor da memoria desde a transición ata os nosos días. Esperamos, Iria, poder conversar contigo noutra ocasión sobre esta investigación ou sobre o que queiras, porque non sei se tes algún proxecto en mente. Pois moitas grazas. Sí, estaría encantada de facelo. En realidade, a tese se centra na transición. En un primeiro momento, cando comecei non, a facer a investigación, sí que pensaba, non? Pois vou a investigar o movemento memorialista e o que tiñamos en mente pois era o movemento memorialista dos 2000. Precisamente pois o que pensábamos, bueno, pois vou a intentar investigar que aconteceu na transición, pero tendo en mente, non, o que todos coñecíamos que era o movemento memorialista dos 2000. Pero o que aconteceu foi que cando empecé a investigar atopeime con un proceso moi amplio, moi cuantitativo, cualitativo de accións que se desenvolveron na transición que fixo que a tese finalmente solamente se centrase nese período, non? Bueno, en mente teño pois intentar amoldalo a unha lectura que vaya máis alá dunha lectura dunha tese, que se poida divulgar pois máis alá do ámbito académico. Entón, pois agora ese sería o meu objetivo. E o segundo objetivo, que é máis a longo prazo, sería conformar unha biografía, non sei aínda como, o sea, baixo que formato, non? No meu bisavó, que sería pois un objetivo que leva aí aparcado moitos anos e que agora pois quero poder comezar. Pois estamos deseando poder ver realidade esos proxectos. Iria Morgade, moitas grazas, unha aperta. Graciñas, Nuria. Familiares de presos condenados polo franquismo levan anos traballando para conseguir a súa restitución. É o caso dos irmáns Pepe e Paco Varela de Ferrol. Coa axuda do seu abogado Suso Porta, están reclamando nos xulgados que se anule o Consello de Guerra que condenou ao seu pai a 20 anos de prisión. Con eles falamos na ferida aberta no 36. Pepe Varela, que tal? Saúdos, benvido. Hola, saúdos. Pepe, por que tomaron esta decisión? Bueno, nós sempre tivemos en mente a posibilidade de restituir a memoria do noso pai, pero non encontrábamos o xeito, hasta que meu irmán Paco veu unha noticia de que unha iniciativa ao amparo da Lei de Memoria da Historia Democrática pois conseguira anular un Consello de Guerra. E dixo, hombre, pues podemos seguir este mismo camiño. E aí foi como empezamos. E agora o caso está máis na Fiscalía de Dereitos Humanos e Memoria Democrática, non? Así é. Xa nos entrevistamos coa fiscala que leva o caso, por certo, que ten moi boa disposición. E estamos nelo, estamos presentando pois todas as probas, documentación, testimonios, etcétera, que se nos requiren, e estamos empezando o proceso. Suso Porta, abogado dos irmáns Varela, que tal, señor Porta? Benvido, moi boas tardes. Hola, que boas tardes. Que poden conseguir se isto sai adiante? É tratar de que se anule un Consello de Guerra. Un Consello de Guerra no que se impuso unha pena a un dos que foron xulgados en este Consello de Guerra, que tamén pedimos que sea declarado ilegal e ilegítimo a constitución do Consello de Guerra, e que, por lo tanto, pues, se repoña no honor daquellas persoas, bueno, en este caso dos Varelas, que foron condenados. Entonces, todo isto se fai a través da Lei de Memoria Democrática, en el que, bueno, se pretende cerrar con a Lei de Memoria Democrática pois un pasado en el que moita xente pois foi condenada sin tener as garantías
legales que podía ocurrir en un Estado democrático e de dereito, claro. E cales son as principais dificultades que se abren ante Bueno, eu vostedes? penso que en dificultades o que pasa é que hai moitas, por exemplo, no caso dos Varelas, pois tan solo con que teñan interés os familiares en que se declare a situación como legal e legítima e a anulación do Consello de Guerra, non debería ter ninguna dificultad. De feito, a lei prevé que a propio Ministerio Fiscal, a través de a Fiscalía de Derechos Humanos e Memoria Democrática, pois podrá iniciar o procedimento de oficio. Unha vez que ten conocimiento desos feitos e que hai algunha persona interesada, pois non teñen os interesados, a xente que pasou por esas terribles experiencias de cárcel ou os familiares daqueles que foron fusilados, pois que poñan en conocimento do Ministerio Fiscal. É o Ministerio Fiscal el que presenta a demanda no xulgado en defensa dos dereitos legítimos desas persoas. O feito de que se recorra directamente á Fiscalía facilitaría entón as cousas? Penso que é igual, o sea, porque si acuden a unha persona, bueno, neste caso, por exemplo, a un abogado, a unha persona particular, ou eles mismos, porque non é necesaria a presencia de abogado tamén este tipo de procedimentos. Tanto si acuden directamente ou a través dun abogado, pois a Fiscalía vai estar personada no procedimento. A Fiscalía vai a facer un informe e vai estar personada, o sea que o xulgado ten que ponerse en contacto ca Fiscalía para que haga un informe e diga si está a favor ou está en contra de que esas persoas pues, teñan unha satisfacción no xulgado. O sea, que é indiferente que acudan por un sitio por outro. Que pasa que se acuden a un abogado, pois pues, o abogado mellor vai a cobrar. O sea, mellor sin, a lo mellor non, depende do abogado onde que caiga. E a través da Fiscalía, pois, o procedimento é gratuito, lógicamente. O pai de Pepe e de Paco Varela, José Varela Cachaza, foi condenado no ano 42 e recluído, creo, durante case 3 anos, no Castelo de San Filipe. Por qué? Por que foron a por el? Por que foi arrestado? Meu pai recibiu unha carta con unha copia do discurso que pronunciou nunha universidade norteamericana Indalecio Prieto, o dirixente socialista no exilio. Era un acto no que a Universidade Americana nomeaba doctor honoris causa ao intelectual e demócrata, vamos, español, tamén no exilio, Fernando de los Ríos. Un acto no que ademais asistiu hasta o propio presidente Roosevelt. Ese discurso, meu pai pasoulle a algúns amigos, conocidos, veciños do barrio de Canido, e alguén pois denunciounos e entraron todos na cadea. O que dá unha idea da situación, e hai que ter en conta que estamos no ano 42, e non antes, que se fora antes probablemente as consecuencias ainda haberían de ser peores. Pero xa no 42 xulgaron nun Consello de Guerra. E aí foi onde foi condenado, non? E aí foi onde foi condenado, pedíanlle inicialmente, pero cousas que hoxe parece unha tolería, e dice, isto é imposible, pedíanlle inicialmente 20 anos, e logo 6, pero que ademais diante da monstruosidade semellante, por ler un papel, quer dizer, nun penal militar, 6 anos, pedíanlle ao final 6 anos de prisión nun penal militar por ler un papel. É dicir, que isto visto con ollos de hoxe parece que é impensable. Increíble. Increíble, bueno, da idea tamén de daqueles que dicen que bueno, el franquismo non era tan malo. Finalmente seu pai pasaría, como dicíamos antes, 3 anos en prisión, 3 anos, supoño, de anguria, porque cada día probablemente temería pola súa vida, xa que vería sair a moitos compañeiros da cadea para non volver máis, non? Para seren fusilados. Claro, no, había algúns que el nos contaba o caso contaba casos de xente anónima, de que os
ou que el non coñecía, que estaban compañeiros del presos, e que, bueno, que os que iban a ser fusilados, como así foi despois. Pero el tiña un compañeiro que lle ensinaba a ler e escribir e as 4 reglas, que estaba condenado a morte. Incluso na víspera, este home díxolle: oye, pero non me corregiste los ejercicios de ayer. E claro, meu pai quedou perplexo, dixe: este home que van o fusilar, e él o sabe, pero tiña esa entereza de en fin, que contaba algunhas historias espeluznantes, vamos. Pasaría 3 anos en prisión, recupera a liberdade, pero a represión continuou despois, non? Porque el, de entrada, perdeu o seu posto de funcionario, non? Claro, ele era funcionario de telégrafos. Antes telégrafos e correos eran dous organismos separados, e el perdeu a súa condición de funcionario. Despois tuvo que malvivir, porque se empleouse de peón, e despois, ao final, acabou sendo guardia xurado na mesma empresa, pero vamos, un empleo que sempre por debaixo da súa capacitación profesional e cultural. Ele era moi aficionado á caza, por exemplo, e xa, bueno, non puido seguir exercendo a pola porque non podía ter escopeta, claro, era un apestado para o réxime. El, ao final da súa vida, sí que puido ver restituída, traballou aínda, de unha forma simbólica, pero, bueno, reingresou en Correos, neste caso sí xa se chamaba Correos Telégrafos, pero, vamos, o resto da súa vida. Eu podo poñer un exemplo clarísimo. Eu son o dos 3 fillos que tivo o maior. De bebé, eu tuve unha afección intestinal, unha colitis bastante persistente, e entonces non podía alimentarme coa leite da miña nai. Tiñan que comprarme Pelargón, creo que se chamaba, esa leite, eses polvos de leite maternizada. Bueno, pois o custo desa leite maternizada era exactamente todo canto ganaba meu pai. Para que vexamos un pouco cal era a situación da familia neses anos tan difíciles. Así é. E estou pensando, no caso de que a familia non tome a iniciativa, ben porque o mellor non existan descendentes vivos ou por calquera outro motivo, poderían as asociacións memorialistas iniciar esta vía? Sí poden, o sea, poden representar si son asociaciones que, por ejemplo, a Asociación Memoria Histórica Democrática podría hablar en nombre de personas que fueron represaliadas por la dictadura pero podría chocar con que os familiares en ese aspecto, pues que habría que buscarlos por parte de la Fiscalía si existen familiares vivos y que no se opoñan a esa situación. O sea, non penso eu que sería difícil encauzarlos por aí, Estamos falando de feitos que ocorreron moitas décadas atrás, ata 8 ou 9 décadas atrás. Non sei se esta actual lei de memoria democrática abre máis opcións que leis anteriores para poder restituir a memoria das vítimas. Sí, abre porque en principio poden acudir a un amparo desta lei e buscar a restitución hasta o ano 72, non recordo mal. Mira, estoy leyendo ahora mismo, hasta el año 78, hasta la entrada en vigor de la Constitución Española. Hasta el año 78 podrían aquellos que se sintieran, que las personas que se sintieran represaliadas bien directamente, bien a través de sus familiares, que busquen la restitución de esas personas, pues pueden acudir en busca de justicia, claro, en ese aspecto. Non sei se esperan que sexa moi longo este proceso, se esperan que se dilate moito no tempo ou non. Non, eu penso que non, porque non hai moitos asuntos como este. Eu penso que, non sei se, falando con a xente que leva a memoria histórica aquí en Ferrol, creo que teñen algúns cantos que van a iniciar dentro de pouco, saben tamén da outra persona que acudiu á Fiscalía tamén buscando o amparo da Fiscalía para que inicie
o procedimiento ela, pero supoño que estes asuntos pois irán un pouco con maior celeridade porque non precisan de unha tramitación e de un procedimiento largo con moitas declaracións. Isto en un solo acto con declaración de testigos pois xa se pode chegar a resolverse o asunto, claro. Bueno, pois Suso Porta, moitas grazas e moita sorte neste proceso que se abre. Moi ben, pois xa vamos entrándonos a ver se sale pronto, xa tedes noticias e volvemos a falar. Estamos en contacto, grazas. Vale. Grazas e moita sorte, Pepe. Moi ben, pois moitas gracias. Unha aperta. E co gallo do ano Castelao queremos irvos avanzando os pormenores da exposición Castelao Mirar por Galicia que se inaugura na Cidade da Cultura de Santiago vindeiro 26 de xuño. Grazas á intelixencia artificial, Castelao volve á vida e vai nos acompañar a realizar unha viaxe sensorial e emocional pola súa traxectoria vital e profesional. Asesorados pola Fundación Castelao, os responsables convídannos a coñecer a persoa que se agocha tras os lentes de Castelao e ver o mundo a través dos seus propios ollos. Castelao está en Galicia, está connosco. Trátase de darlle vida a fotografías, a sons, a debuxos, a súa palabra, a súa mirada, ese mundo que lle pertenceu. Facer unha experiencia inmersiva na que sentimos que case Castelao está latexando aí, sentimos case o seu corazón, non? Tanto a nivel humano como a nivel artístico, non? Ese latexo, non? E logo sí que utilizamos as inteligencias artificiais para poder animar, non? Ou facer pois unha recreación máis realista. A exposición inaugúrase o 26 de xuño na Cidade da Cultura en Santiago e estará aberta ata o día 11 de xaneiro. Pois ata aquí chegamos. Grazas a todos e todas por acompañarnos neste capítulo no que nos adentramos nos campos de concentración de Camposanco Segoia. Grazas a Xosé, a Javier, a José Antonio, a Inma e a Iria polos seus relatos e tamén a Fernanda Corne e Daniel Montoya por botarme unha man coa locución. No vindeiro episodio falaremos da represión na comarca do Barbanza. Os campos de concentración, evidentemente, os de Muros, os de Pobra e o de Rianxo, non? Evidentemente, con moita diferencia, son lugares de sufrimento, de morte na nosa contorna, non? Pero, ademais, pois o tema do Confurco e todo o que é alrededor do Confurco no Concello de Lousame, un lugar de morte onde docenas e docenas de persoas da nosa contorna, pero tamén da zona de Santiago, apareceron ali mortos, non? Viñeron os falangistas e levaron cunha orden, unha mesa, a man, entre varios mozos falangistas. Entonces, un da Guardia Civil, que era amigo de meu abuelo, pois dixo, dille ao teu xenro que non durma na casa, porque iban de noite e querían nos levar. Xa sabes que podes atoparnos en iBooks, Spotify ou YouTube. Ata cando queiras. A ferida aberta no 36, un podcast de Nuria López.